Eu son Balbino, un rapaz da aldea, como a quen di, un ninguén. Memorias dun neno labrego é a historia de Balbino, un neno do rural galego que escribe nun caderno os seus pensamentos, os seus medos e os seus soños. Naceu pobre, fillo de labregos, nunha sociedade onde algúns teñen moito e outros, coma el, case nada. Pero Balbino non se conforma, pregunta, observa, rebélase contra as inxustizas. Na escola aprenden máis do medo ca dos libros. Na casa a dureza do traballo nunca remata e no mundo parece que sempre mandan os mesmos. Pero Balbino ten algo valioso, a súa voz, e a través dela contanos a vida dos que nunca foron escoitados. Unha historia de pobreza e dignidade, dos soños rotos e da esperanza, un retrato do pasado que nos fai pensar no presente. Memorias dun neno labrego de Xosé Neira Vilas é un dos libros máis importantes da literatura galega, un libro que nos lembra de onde vimos.